Estudar no rural ten moitas vantaxes. Entre elas, estar rodeados dunha contorna bonita e saudable. É exactamente o que pasa aquí, no CEP Virxe do Corpiño de Begonte, e tiran proveito delo para goce de todo o alumnado. Este é un proxecto que leva por título o Bosque na nosa escola e que está creado a beiro dun proxecto de innovación educativa que se chama Clube de Letras, que leva por temática central o coidado e foi pois como unha rama dese proxecto que ten que ver co coidado da natureza, coa creación dun ecosistema propio na escola, con especies propias de Galicia, con árbores, cunha zona de aromáticas, unha zona de horta, un paseo de textura, sobre todo para a experimentación dos nenos, para dar clase. Carballos, cereixos, castiñeiros ou bidueiros son algunhas das especies que teñen plantado no seu proxecto de Bosque Escola, unha actividade na que participou todo o colexio e tamén pais dos alumnos. Estamos involucrados todos, de feito as familias acudiron ao centro cando chamamos para facer a plantación dos árboles, colaboran en todo o que se lles pide e a verdad que temos moita sorte nese sentido. Ademais da arboreda que crecerá no tempo baixo a atenta mirada dos escolares, tamén dispoñen dunha zona específica dedicada ás plantas aromáticas. Primero, apartamos la tierra de donde vas a colocar la planta hasta que llegue un límite que la tierra sobrepase la planta. Por ejemplo, ahora hay que escarbar un poco más. Ahora colocamos la planta y con la tierra que saqué la colocamos alrededor. Y con las manos le hacemos alrededor para que quede más cubierta. Un xeito de aprender cousas innovador e divertido, que bebe da pedagoxía das escolas Bosque de Finlandia. Aprenden a cuidar o medio ambiente, aprenden a respetar, aprenden a non contaminar, aprenden economía circular, aprenden a reutilizar, a reciclar. Tamén temos animais no cole, temos galiñas, temos un can que nos axuda a ler, aprenden o cuidado dos animais. Aprenden, todo o que ten que ver co cuidado da natureza, que nos parece un pilar fundamental na educación dos nenos. E eles, encantados. Eu creo que estas cousas habría que facelas en todos os colegios. Por qué? Porque así aprendemos un pouco máis a natureza. Es mejor porque además estamos fuera al aire libre y pues es mejor que estar en clase encerrados. Pero no Virxe do Corpiño non van quedar aí. Imos a crear máis cousas, cabañas de madeira, estructuras para que xoven os nenos, un paseo de texturas para que experimenten tamén o tacto. É como unha especie de homenaxe aos sentidos. Teñen unha zona de aromáticas para traballar o olfato, todo un ecosistema de sensacións. Sensacións como a de recibir a lección nunha clase exterior e que estes rapaces teñeno claro. Aquí mola moito máis estudar.